Ola, moi boas, benvidos a Canal Barbanza, benvidos a Salseiros. Esta semana desprazámonos ata Boiro. Estamos no Miramar Praia, aquí nesta praia fermosa de Boiro. E contamos coa presenza de don Xesús Alonso Montero, presidente da Real Academia Galega. Moi boas, don Xesús. Hola, boas. Que tal o tratan en Boiro? Bueno, en Boiro sempre me trataron ben, supoño que me van seguir tratando ben. En Boiro teño grandes amigos, entre eles a persoa que me está entrevistando hoxe. En Boiro viven algúns dos eruditos máis grandes que hai hoxe en España, que é Xesús Laíño, por exemplo. Polo tanto, eu veño a Boiro a aprender. Vostede desprazouse a Boiro para falar dun xornalista ilustre, do cal se cumpre o centenario do seu nacemento, non? Raimundo García Domínguez, Borobó. Sí. Que significou Borobó ou que significa para a cultura galega? Bueno, quizáis a primeira pregunta que significou teña máis sentido que a segunda, que significa, porque infelizmente, como se diría en portugués, Borobó non hai tanto tempo que morreu e parece que o destino de moitas figuras que foron preclaras no seu tempo é irse esvaendo na memoria da xente. Pero bueno, falaremos de cal é a presenza aínda de Borobó neste momento e falemos do momento en que Borobó era o director de La Noche, porque eu creo que na vida de Borobó, que é unha vida, en primeiro lugar, moi dilatada, en segundo lugar, moi polifacética. El, como escritor, foi autor de teatro, hoxe mesmo Ana Acuña vai falar desa dimensión de Borobó como autor teatral, foi poeta a última hora, foi autor de relatos, pero fundamentalmente foi periodista. E non só periodista polos seus traballos, que eu creo que hai unha sección que é inmortal na prensa galega, que é os anacos publicados en La Noche, pero tan importante como iso é o feito de que el soubo dirixir un periódico en momentos moi adversos no franquismo. Para a xente xa decir La Noche exixe unha explicación. Daquela aínda había periódicos vespertinos e en Santiago había unha empresa que publicaba a mañán El Correo Gallego e pola tarde, non pola noite, publicaba La Noche. E en La Noche había unha páxina de artes e letras que naquel momento foi modélica. Hai que pensar que eu estou falando dos anos 60, que coñezo ben, de finais do 50, eu fui un profesor en Santiago do 56 ao 59, e eu recordo con que voracidade algúns profesores, algúns estudantes, xente de letras, xente con inquedanzas literarias, trataba de ler La Noche, de ler dúas cousas. Primeiro, o artigo de Borobó que aparecía nunha sección que se titulou durante décadas Anacos, e logo ler as páxinas de artes e letras donde Borobó acollía a moitas outras persoas que probablemente non tiñan boa acollida noutros periódicos, fosen de Santiago, fosen de donde fosen. Nomes que hoxe son moi ilustres nas letras galegas, como Méndez Ferrín, Bernardino Graña, Arcadio López Casanova, Carlos Casares, Ramón Lorenzo, etcétera, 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 Franco Grande. Son escritores que fixeron as súas primeiras armas literarias en verso e en prosa en La Noche. Tense dito moitas veces que Borobó, desde esas páxinas, impulsou o galeguismo. En primeiro lugar, eu sempre matizo. Borobó non foi exactamente un galeguista, e non o digo nin para ben nin para mal, digo como unha caracterización. Borobó o que foi é sempre un antifranquista. E no antifranquismo están os republicanos, están os socialistas, están os comunistas, están os galeguistas. El abría as páxinas a todos aqueles que tiñan unha actitude intelixentemente antifranquista, porque o antifranquismo que se poidese manifestar nas páxinas dun periódico na época de Franco, no ano 59, 60 ou 61, tería que ser
un antifranquismo moi lixeiro e, en todo caso, moi sagaz para enganar a censura ou, en todo caso, para que os que tiñan a peneira da censura non se alporizasen. Por outra parte, a presenza dos galeguistas é maior porque hai algo que parece, en principio, inocente. Publicar uns versos en galego, publicar un breve ensaio en galego, bueno, eso ten que ver cunha cousa da terra, a emoción do país, e parece que isto non é político. E aí había unha carga política. Eu sempre digo que un poema en que un faga un canto ás bolboretas dos xardíns no ano 48 polo feito de estar en galego é xa un acto de protesta contra o franquismo, porque o galego estaba prohibido en todas as instancias importantes da vida pública, da vida oficial, etc., etc., etc. Entón, aquí o papel que xoga Borobó é verdadeiramente interesante. Estamos a decir Borobó porque, claro, a nós resulta-nos moi familiar, pero Borobó é un pseudónimo. El chamábase Raimundo García Domínguez e, polo que me teñen contado xentes da súa familia, el sendo pequeniño, cando ainda os nenos tatexan e non pronuncian con nitidez as palabras, pois parece que se lle oía a palabra Borobó, e esa palabra Borobó, que non tiña un significado moi preciso, é a que el colleu xa maduro para utilizala como pseudónimo. Utilizou outros pseudónimos, pero fundamentalmente Borobó. Eu recordo que había xente, por exemplo, estou pensando nun linotipista que eu coñecín de La Noche, alá polo ano 58, que lle chamaba Don Borobó, pensando que era o seu verdadeiro nome. Tería que chamarlle Don Raimundo, porque ele era Raimundo García Domínguez. Daquela Borobó tivo un predicamento nos estamentos cultos de Galicia, é dicir, na xente que tiña unha actitude máis ou menos antifranquista, e non digamos na xente de inquedanzas galeguistas, tivo un predicamento extraordinario, como poucos, tanto polo seu traballo, a súa sección titulada Anacos, pero sobre todo por deseñar estas páxinas de arte e letras, e aí tratar de que todo o mundo colaborase desde a súa perspectiva. Borobó hoxe. Se preguntásemos hoxe aos alumnos da Facultade de Ciencias da Comunicación en Santiago ou na Coruña que fixesen nun folio unha semblanza de 20 minutos de Borobó, cantos alumnos deste tipo contestarían? E se isto é así, nesa facultade, preguntemos a un estudiante de medicina, a un estudiante de física, a un estudiante de económicas, incluso a un estudiante da Facultade de Filoloxía ou da Facultade de Historia. Cando unha persoa, por a razón que sexa, non é moi famosa, mesmo no sentido comercial, pois o destino é que os memoricidas encárganse de que desapareza da nosa memoria. Pero o Borobó daquel momento foi grande, foi eficaz, foi nobre, porque el tiña, entre outras virtudes, unha virtude persoal, a súa bondade. El levábase ben con todo o mundo, a xente que estaba no allo das cousas sabía que el era un militante clandestino do Partido Socialista. E el fixo a guerra coa República e por iso foi represaliado. De feito, é admirable o que fixo, porque todo o que fixo na prensa, tanto cando exercía como autor, como cando exercía como director, estou seguro que os censores de Madrid ou de onde fosen miraban con lupa o seu traballo, porque el pertencía á España dos vencidos, non á España dos vencedores. Hoxe en día a prensa galega dá tanto papel á cultura galega como lle deu Borobó á prensa en La Noche? Hoxe, iso que se chama, sobre todo a cultura literaria galega, ten unha presenza moi pequena na prensa galega. Moi pequena, asombrosamente pequena. Eu non vou falar de determinados periódicos, porque en algún deles colaboro desde hai 30 anos, pero realmente é deplorable que o feito literario galego
que en todo caso non está en mal momento, é un momento en que hai poetas importantes, filólogos importantes, ensayistas importantes, etc., teñan nas páxinas da prensa diaria tan pouca presenza, dito así un pouco esquematicamente. Tan pouca é a presenza mesmo da lingua galega na prensa diaria, non? Bueno, claro, esa é outra. A presenza da lingua galega é mínima, é a mínima expresión. Eu ás veces atópome en Madrid con persoas interesadas polo fenómeno cultural galego, que teñen aquí familiares ou que veñen de vacacións, etc. Todos eles me din realmente asombrados de que non ven ou apenas ven textos en galego nos periódicos diarios de Galicia. Se tivésemos que citar os grandes xornalistas galegos do século XX, xa para non entrar no século XXI, cales serían os nomes imprescindibles? Bueno, no século XX, si se me permite, quería empezar a fins do XIX. Un gran periodista foi Curros Enríquez. Curros Enríquez é que pasa por poeta, e en efecto é tan importante poeta que ás veces a súa obra en verso eclipsa os seus artigos. Pero Curros Enríquez, que escribiu en periódicos de Galicia, en periódicos de Madrid, en periódicos da Habana, é un dos grandes periodistas que teña dado España. Logo, xa entrando de cheo no século XX, hai un periodista do que eu falei hai pouco en Entrimo, porque ali o mataron os falanxistas de Ourense o 2 de outubro de 1936, que é Roberto Blanco Torres, a quen se dedicou o Día das Letras Galegas o ano 1999. Logo, periodistas, hai que citar a Augusto Asía, que é Felipe Fernández Armesto. Hai que citar periodistas moi distintos. Fernández Armesto foi un gran periodista de política internacional, pero un gran periodista, como autor dunha sección literario-política, é, o xa tantas veces citado nesta entrevista, Borobó. Un gran periodista de tipo máis literario é Álvaro Cunqueiro. Xa temos citado algúns grandes periodistas do século XX. Un gran periodista foino Valentín Paz Andrade, sobre todo cando escribía no periódico que el fundou e que el dirixiu na ditadura de Primo de Rivera, que se encargou de prohibir tamén o periódico que se chamaba Galicia. Xa que se me permitiu a licencia de facer unha incursión no século XIX, a principios do XIX aparece o príncipe dos periodistas galegos, que é Manuel Pardo de Andrade, que tamén fai periodismo en verso, porque o folleto aquel en verso do ano 1812, recén abolida a Inquisición en España, que logo foi restaurada, e que se titula Oración á Virxen do Bo Acerto para que libre a nosa terra da Inquisición. Titúlase así non na primeira edición, senón nunha edición posterior do ano 44 ou do ano 46, este Manuel Pardo de Andrade, que foi un periodista extraordinario, que morreu no exilio, que foi sacerdote, que rompeu coa cultura tradicional do catolicismo, e que deixou unha obra periodística felizmente moi ben estudiada por unha profesora da Universidade de Boloña, xa xubilada e que vive na Coruña, que se chama María Saurin de la Iglesia, que é da familia de Antonio de la Iglesia e de Francisco María de la Iglesia. En fin, non me quedaba o corpo contento si non falaba deste gran precursor de quen é, de feito, o príncipe dos periodistas galegos, que é Manuel Pardo de Andrade. E se tivésemos que meternos no século XXI e intentar citar algún nome do xornalismo galego hoxe en día? Eu non viña preparado para esa pregunta e eu, normalmente non evito esas respostas, pero o que si temo é citar algúns que, na miña opinión,
merecen ser citados e probablemente pola improvisación non citaría aqueles que tamén deberían ser citados. Na próxima entrevista falamos deso. Don Xesús Alonso Montero preside agora mesmo a Real Academia Galega, non? Sí. Que tal ese cargo, don Xesús? Bueno, eu xa o teño explicado moitas veces. Dentro de 8 meses vou deixar de ser presidente da Real Academia Galega porque xa pasaron os 4 anos da legislatura, de 20 de abril do 13 a 20 de abril do 17. Ese é o período en co que eu me responsabilicei. Hai cousa de 4 anos e medio, teño dito moitas veces, e non hai ningunha razón para que discrimine a esta emisora, e polo tanto tamén o vou dicir aquí. Hai 4 anos e medio pensaba eu tanto en ser presidente da Academia como en ser presidente de Tailandia, país que casi non sei onde está. Pero pasou o que pasou, dimitiu o presidente que había daquela, e iso é anómalo na historia da Academia, e un grupo de persoas pensando que, bueno, a Academia tiña que ser salvada, pois apelaron a min, quizáis porque era o de máis idade, polo que fose. Bueno, presionaronme tanto que non me puxeron unha pistola ao peito, e polo tanto eu son responsable da miña decisión, pero tamén teño que aclarar a xente interesada nestes temas que foi a presión verdadeiramente grande, sempre amistosa, sempre cordial, a que me obrigou a dar ese paso, que é un paso que eu din, se me permite, porque, aínda que me gustaría ser comunista, simplemente son militante do Partido Comunista, de maior serei comunista, pero ese é un grado de perfección que ainda non teño. Fíxeno por comunismo, porque, bueno, a Academia é unha institución pública que está ao servicio dun ben público de toda a sociedade galega, que é o idioma. Os meus intereses privados e particulares, por lexítimos que fosen, para un comunista non están por encima de un interés xeral. Eu tiña 4 libros, agora no xantar acabamos de falar que dentro de 8 meses vou redactar o meu libro sobre o gran filólogo republicano Tomás Navarro Tomás, que foi, entre outras cousas, un gran fonetista. E, bueno, ese libro que xa debería de estar non escrito, publicado, aínda non foi escrito. Bueno, estou agardando que alguén me sustitúa como presidente da Academia. Pero, en todo caso, estou aí con todas as consecuencias, moi a gusto, pese a que hai dificultades, sobre todo unha que é económica. As institucións en Galicia, non só a Xunta, outras institucións, non acaban de decatarse do valor que ten a Academia. Vai saír mañán, pasado, dentro de poucos días, na Voz de Galicia, un artigo meu sobre a Academia de la Crusca, fundada en 1583 en Florencia, dedicada a estudiar científicamente o italiano. Por que se chama Academia de la Crusca? Crusca en italiano significa farelo, polo tanto os académicos son aqueles que nunha peneira filolóxica separan o farelo da fariña, e polo tanto en materia de léxico esta palabra debe ser utilizada, e esta palabra ou non debe ser utilizada ou debe de ser utilizada restrictivamente. Hai que saber separar sempre a fariña do farelo. Pois ben, a Academia de la Crusca faille chegar a todos os italianos antes de que fagan a declaración da renda unhas folliñas co seu código fiscal dicindo que o italiano é la nostra historia e il nostro futuro. E eu traducín no galego é, sin erradicar o castelán, é a nosa historia e é o noso futuro. E, polo tanto, debería saber a sociedade galega, pero sobre todo os que van gobernar dentro dun mes, porque a partir do 25 de setembro vai haber un novo goberno, non sei se continuista do que hai hoxe ou un novo goberno no sentido que ten a palabra novo. Deberían tomar nota de como reacciona ante a lingua, e unha institución que estudia a lingua en Italia a sociedade, e como reaccionan aquí os que dirixen a sociedade.
Deso falaremos ao longo desta entrevista, pero antes de pasar a falar diso, superáronse xa as divisións que causaron a polémica antes da súa elección como presidente. Está todo eso máis calmado? Bueno, está moito máis calmado porque houve un momento en que nin nós mesmos, nosos que hoxe estamos no equipo directivo, na comisión executiva, sabíamos todo o que sucedera. Ali houve que levantar alfombras. Non só sucedera que o presidente metera a súa filla e o seu xenro a dedo, que tiña chofer unha institución que ten dificultades para pagar aos seus traballadores, que tiña un coche que non sempre é necesario, porque o tren é un ben público que tamén está aí agardando que teña usuarios, etc. Hai máis cousas. Eu creo que unha parte do claustro que hai 3 anos e medio quizáis non nos daba razón totalmente a nova directiva, hoxe está connosco. Pero, naturalmente, as cousas tampouco se resolven da noite para mañán. Algúns dos académicos que hai 3 anos e medio estaban nunha determinada posición, quizáis están nunha posición máis flexible, máis matizada, pero, bueno, en toda institución hai tensións. Cando se produciu unha situación tan anómala como aquela, tería que vir un sabio e un santo de presidente para resolvelo todo en pouco tempo. O presidente actual, a quen coñezo moi ben, nin é sabio nin é santo. Non sempre os galegos sabemos moito sobre o labor que realiza a Real Academia Galega, non? Que traballos fundamentais realiza esta institución? Bueno, eu creo, agora non, pero alá a fins de ano ou como máximo en xaneiro, a principios do ano que ven, vaise publicar un folleto que queremos mandar miles, sobre todo os institutos, os centros educativos, os escolares, ademais dos profesores, explicando en poucas páxinas que é a academia, onde está a academia, cales son as características do seu edificio, de quen procede ese edificio, cando se fundou a academia, quen foron os fundadores da academia, que actividades ao longo da historia ten tido a academia, pero no esencial e pensando na academia que máis pode interesar ao público é a academia de hoxe. A academia hai 10, 15, 20 anos, por lo tanto a de hoxe, a academia contemporánea. A academia é a única institución no mundo, estas parecen palabras mayúsculas, que ten unha facultade que non ten ningunha outra institución, porque en Galicia hai 3 facultades de filoloxía, Santiago, Coruña, Vigo. En Galicia hai institucións onde se estuda o feito literario galego, o feito lingüístico, hai institucións que, sendo máis ou menos científicas como estudosas do galego, en todo caso son defensoras do galego, reivindicativas co galego, solidarias coa causa da lingua galega. Todo iso, a academia estuda científicamente o idioma, a academia ilustra o idioma, defende o idioma, reivindica o idioma, tanto que nos estatutos actuais, que xa teñen máis de 10 anos de existencia, no primeiro artigo dice que a academia ten como obxecto central a defensa e ilustración do idioma galego. Pero o fundamental, o singular, está no segundo artigo. A academia é a única institución, non en Galicia, no mundo, que ten facultades por lei de dirimir en materia de dúbidas lingüísticas. É a única institución que ten a facultade de establecer o que é correcto ou o que é incorrecto, o que é apropiado ou o que é pouco apropiado, o que pertence ao galego común ou o que pertence só ao galego local ou ao galego dialectal, aquelo que é propio do galego formal, do galego solemne, do galego académico, é aquelo que
non debendo ser utilizado no galego solemne ou académico ou formal, pode ser utilizado en rexistros máis populares, en rexistros máis coloquiais. A única institución que pode ser interpelada mesmo por un xuíz, por un magistrado, para determinar nunha cuestión deste tipo é a Academia. Esa é a razón pola que a Academia ten varios seminarios de literatura, de gramática, de sociolingüística, de lexicografía, de onomástica, onde entran toponimia e antroponimia, e claro, ten 20 e tantos traballadores, que son 20 e tantas nóminas que hai que pagar a fin de mes, e ás veces temos que facer auténticos milagres. Esa é a razón pola que nesta conversa eu empecéi falando de que as dificultades económicas da Academia son graves. E isto non honra á sociedade galega, porque é a única institución capaz de velar por algo que é de todos, que é un tesouro común, que é o idioma de hoxe, o idioma de Rosalía, o idioma de Curros, o idioma dos cancioneiros, o idioma dos primeiros momentos en que o latín xa non era latín e era latín máis ben galego, etc, etc, etc. E se isto non honra a sociedade galega, honra menos os dirixentes políticos que representan hoxe, onte ou mañán a sociedade galega. A Real Academia Galega vende elixir a Carlos Casares como homenaxeado para o Día das Letras Galegas de 2017, non? Do ano que ven. Foi fácil esa elección? Foi facilísimo, porque había 4 candidatos e, bueno, como en todas estas cousas, había unha gran fragmentación de voto, de tal maneira que eu creo que persoas que vían con moita simpatía a candidatura de Carlos Casares, pero que polo que fose asignaron outras candidaturas moi importantes, como a de Carballo Calero, a de Plácido Castro, por exemplo, pois é que quizáis nunha segunda votación lle outorgarían o seu voto ao nome de Carlos Casares, xa non tiveron esa oportunidade, porque saiu por unha inmensa maioría xa na primeira votación. Eso tamén hai que comprendelo, primeiro, pola importancia, pola entidade literaria que ten Carlos Casares, pola polifacecia de Carlos Casares, o Carlos Casares que escribe nos periódicos, o Carlos Casares que é narrador, o Carlos Casares que ten textos para nenos, literatura infantil ou juvenil, o Carlos Casares que fixo teatro, o Carlos Casares que tamén en momentos moi juvenis fixo poesía, e é o Carlos Casares que chega a un espectro moi amplo de lectores. Por exemplo, este ano estamos aínda vivindo a experiencia de Manuel María, do éxito que tivo sobre todo no ámbito escolar, os nenos, mesmo os nenos pequenos, eu seino porque fun a algúns centros, a algúns institutos, recitan a Manuel María, cantan a Manuel María. A Carlos Casares non o van cantar porque a súa poesía, bueno, é casi irrelevante no conxunto da súa polifacética obra, pero el como narrador e sobre todo como columnista na Voz de Galicia chega a un amplo grupo de lectores. A min constame que cando vivía Carlos Casares, persoas que non lían en galego, polo que fose, mentras tomaban o café con leite ás 9 da mañán antes de iren á oficina, pedían a Voz de Galicia e abrían pola quinta ou pola sexta páxina para ler a columna de Casares. Entonces, Casares debe ser homenaxeado pola súa importancia, pero Casares debe ser homenaxeado porque vai ser moi eficaz para a promoción e para a proxección da propia literatura galega, non só da súa propia obra.